Sí, vale, vamos alá. Pois moi bo día a todos e a todas. Vamos a dar comezo un poquinho antes a esta rolda de prensa, igual que tuvo lugar tamén a Xunta de Goberno un poquinho antes, porque de aquí marchamos en primeiro lugar a Vilabella, a Mezquita, onde vamos a entregar unhas vivendas que foron rehabilitadas por a Diputación na estación de Vilabella, que xa chegan a 8 vivendas e que se dan en alueiro para persoas que queren residir ali, e a verdade é que é importante nun concello como a Mezquita alonxado pois ter esa disponibilidade desas 8 vivendas. E por outro lado marcharemos de aí xa de camiño, vámonos a Alange en Badajoz, onde vamos a celebrar a reunión de Vilas Termales de España, unha vez máis, que preside esta Diputación, a persoa do seu presidente, e onde seguiremos traballando a prol dos intereses do termalismo en Ourense, na nosa provincia, e en particular de algo que creemos que está bastante avanzado e que suporía un antes e un despois, sin dúbida ninguna, que é a autorización do uso terapéutico das augas medicinais dentro da carteira de servicios da sanidade e das complementarias das comunidades autónomas. Saben que a Xunta de Galicia xa está cun plan piloto na parte complementaria, na carteira complementaria de uso das augas mineromedicinais para temas de artrose e demais, para acreditar que son útiles para esa curación, e, por lo tanto, é unha xunta que é esperanzadora, primeiro porque aumenta cada vez máis. Eu creo que lle demos un cambio importante de tendencia á rede de vilas termais, que estaba perdendo socios e que agora os está ganando, ademais socios de magnitud, como son diputacións. Concretamente se incorporan nesta reunión as diputacións de Salamanca e Granada e algúns concellos, e logo, creemos que esos obxectivos demostran a utilidade das mesmas. O termalismo faise día a día, igual que a provincia, e non podemos quedarnos en anuncios, senón en traballo constante. E por outro lado, e iso é o que vamos a facer, a mañá xa estaremos aquí de volta, evidentemente, isto é ida por volta para traballar a tope e intentar estar aquí xa tamén traballando. E tamén teño que empezar, creo que por algo que todos tamén esperan, que é felicitar neste caso a UDO, a Unión Deportiva Ourense, por o seu ascenso, que pon broche de ouro unha trayectoria magnífica que leva feito, e dende logo, dende aquí, sumarnos, como debemos sumarnos ás institucións, sumarnos con axudas, sumarnos con traballo serio e riguroso. Eu onte non puden estar por motivo deste viaxe doxe, pero sumarnos esa felicitación, igual que poñernos a disposición de todo o que é o deporte, non solamente cando sube, tamén os que baixan, os que teñen dificultades teñen que ter ese apoio que nos lle damos e que continuaremos dando dende a Diputación, como saben, donde somos moi sensibles. O fin de semana tamén se celebrou con moito éxito a final da Copa Diputación, unha copa moi, unha tradición da nosa provincia moi importante, e unha festa do fútbol, e agora quedanos a femenina, que está pendiente de data, que tamén é unha das novedades deste mandato, que se xogue no Couto, e continuar co apoio ao deporte base, co apoio ás instalacións e cos apoio aos clubs e aos deportistas individuales. Feita esta introducción, que creo que é importante, vamos co tema cos temas fundamentais, e logo, como sempre, da Xunta de Goberno, e logo, como sempre, poñémonos a súa disposición para as cuestións que queiran facernos chegar. A Xunta de Goberno foi unha Xunta de Goberno na que non houve unha gran cuantía económica, pero si houve un par de temas que creemos que novedosos e importantes, e que acreditan esa adaptabilidade que ten a Deputación ás necesidades da provincia. Concretamente, aprobáronse asuntos por valor de 220.000 euros, máis de 220.000 euros,
e cunha atención especial ao deporte, á protección animal e á cooperación municipal. Quero hoxe, precisamente neste ambiente deportivo, destacar unha iniciativa que non é moi cuantiosa, pero que si é unha cuestión que nos reclamaban moitísimo dentro dos clubs, que é esta nova liña que hoxe se abre, unha liña estratégica para o desenvolvemento do deporte en Ourense, como é a de formación, a de subvencións para a formación de técnicos deportivos. Que queremos facer con isto? Bueno, pois se nos queixan moitísimo nesta relación directísima que temos cos clubes e cos técnicos de que moitas veces non teñen capacidade iles económica e as propias persoas de formarse, de continuar formándose, de continuar mellorando ou de ter unha formación mínima para iniciar ese traballo como técnicos. E o que facemos aquí é unha liña de axudas para que os técnicos se poidan formar, poden formarse ben inicialmente, sacar o título correspondente ou ben, sobre todo, acceder a algúns cursos que sirvan para perfeccionar, evidentemente, a disciplina a que se dedican. É algo moi reclamado porque se encontran os clubes con unha auténtica ausencia de monitores e de técnicos e que con isto entendemos axuda, sin dúbida ninguna, a ter mellores técnicos e, por tanto, seguramente, tendo mellores formadores, tendo unha mellor formación e uns mellores resultados. Hai que axudar a quen dedica tempo, a quen dedica esforzo e a quen dedica a quen quere adquirir coñecemento para que logo ese coñecemento e esas actitudes acompañen os nosos mozos e mozas. Queremos contribuir, por tanto, a esta necesaria formación para obtener o título de monitor e de técnico deportivo e tamén para os que queiran continuar ampliando os seus coñecementos mediante cursos, seminarios ou calquera outra acción formativa especializada. Insistimos que o que nos piden os clubs é con elo lograr reforzar esa estrutura técnica dos clubs na provincia, sobre todo naqueles deportes que teñen máis dificultades para incorporar persoal cualificado. E sin duda ninguna, investir en técnicos é investir en deporte base, é investir en seguridade dos deportistas e é investir en futuro do noso deporte, ademais do que se leva a cabo con outros programas e das inversións que se fan, evidentemente, en materia de infraestructuras deportivas. Esta é a primeira convocatoria. Como ven, nos gusta... Non é que nos guste innovar por innovar, é que nos gusta escoitar a xente e atender o que nos pide, e isto foi o que nos pediron nas diversas reunións que tuvemos cos clubes, con esta constante interacción que temos desde a Deputación cos clubes e cos deportistas, nos fixeron chegar esta necesidade e nos lle poñemos remedio, iniciamos con este proxecto a poñerlle remedio. Estou seguro de que o vamos a conseguir e, por suposto, vamos a seguir apostando por aquí. E digo isto porque a continuación ven outra liña de axudas que tamén é xa o segundo ano que se fai e que tamén ten dado moi bons resultados. Estamos falando da convocatoria para asociacións de protección animal que colaboran na xestión dos animais procedentes dos centros de acolida da rede provincial. Como saben vostedes, nós temos unha rede de canceiras e un dos problemas que xurden é, evidentemente, que facemos con eses animais que se recollen e que logo non son recollidos por nadie, non son reclamados por nadie. Entonces aí xurde a necesidade de fomentar a adopción, a salida, en definitiva, destes animais para lugares mellores que as canceiras, para familias, para persoas que os queiran atender realmente, non para estar nunha canceira. Entonces, estas asociacións que traballan estrictamente, directamente con as canceiras, nos propuxeron efectivamente esta liña de axudas para facilitarlle, para abonarlle gastos de organización, de funcionamento e demais, e que con elo puderan levar a cabo ese traballo de adopción, ese traballo, en definitiva, que permite que os animais teñan unha vida diferente ao que é estar internados nunha institución como poden ser as canceiras, non? No ano pasado foi a primeira vez, saliu moi ben, mellorou moitísimo todo o tema de adopción e, por tanto, manteñémola, estamos en constante relación con eles porque nos parece que, evidentemente, é algo tamén beneficioso. Pequenas cousas que
que melloran a vida, en definitiva. Neste caso, pois, dos propios animais e, por suposto, dos donos, das persoas que queiran ter animais con totales garantías e procedente coa intermediación de entidades especializadas. E, por último, pechamos a Xunta de Goberno, pois, co que é habitual, que non é outra cousa que a colaboración cos concellos. Neste caso, pois, foron 175.000 euros, onde destaca Larouco aí, que se eleva a 104.000 euros para mellora de instalacións municipais nun vial, e logo xa cantidades menores, Bande, o Bolo, Celle, que tamén son fundamentalmente para, neste caso, casi todo, melloras de viais. Coincidiu, neste caso, que foran casi todas melloras de viais. Saben que agora está empezando, en pouco empezaremos a ter pois xa xuntas de rodas de prensa, xuntas de goberno, onde irán moitísimas subvencións, e as cantidades serán moito máis grandes, porque empezase a tramitar, unha vez que adquera firmeza a modificación, pois todas as subvencións aprobadas nas modificacións, co cual aí arrancaremos cun período moi importante, xa que saben que entre as dúas modificacións foron 48 millóns de euros, non? Bueno, en definitiva, concluímos, seguimos cumprindo con a nosa principal misión como institución provincial, que non é outra cousa que cooperar cos concellos, sobre todo cos máis pequenos, para que podan dar calidade de vida, calidade de servicios aos seus veciños e fixar poboación no rural. En este caso, ademais, colaboramos co deporte no ámbito da formación, e tamén colaboramos cas entidades animalistas, que nos axudan a mellorar tamén, evidentemente, a vida e o futuro destes animais, que por outra parte son acollidos en boas condicións por parte da Deputación. En definitiva, tratamos de facer o que nos corresponde e atender o que a xente nos pide, como é este caso, no ámbito deportivo e no ámbito propiamente de medio ambiente, no ámbito relacionado ca adopción de animais. E reiterando, insisto, os parabéns, como empecé a UDO e ao deporte en xeral, e ese apoio que damos, e reiterando tamén esa esperanza que acudimos a Badajoz, a Lange, a seguir traballando por o termalismo e a seguir logrando cousas para a provincia en materia de termalismo, pois eu remato a miña intervención e quedo, como sempre, a súa disposición para o que gusten e que irán preguntar. Moitas gracias. Bo día, presidente. Moi bo día. Como sabe, esta fin de semana voltamos a ter un incidente de seguridade cidadá no barrio da Ponte. Moitos veciños falan da problemática dese edificio, que tiña presenza de ocupas. Seu partido expresou varias veces a súa preocupación neste senso, e non sei se co este gallo poderemos intentar ver algún tipo de político, algún tipo de aplicación intentando combatilo. Perfecto. Bueno, pues moitas gracias. Efectivamente, vimos con preocupación, en primeiro lugar, obviamente, o feito, todo relacionado co que é a emerxencia, porque a verdade é que tuvo uns tintes moi chamativos, non? E dai se puderon derivar consecuencias persoais pois importantes, pero sobre todo creo que aquí estamos nunha cuestión de fondo que debemos abordar como sociedade. Eu creo que non estamos nunha sociedade que creo que non é a lei da selva, onde cada un está tirado a súa suerte, onde o que non pode ter recursos se deixa na rúa, o que é un vulnerable se deixa na rúa. Pero é certo que tampouco podemos caer na situación contraria, en onde prácticamente calquera poida entrar e ocupar unha vivenda ou unha propiedade privada e os donos se encontren con moi poucos recursos, desde logo moi tardíos, non? A resposta moi tardía para recuperar a posesión desa vivenda. Obviamente isto fai que que logo pasen estas cousas, efectivamente, o non estar o edificio debidamente cuidado, estar ocupado, vaise deteriorando e logo as actividades que moitas veces se levan a cabo dentro dil non son as idóneas, lóxicamente, e se desembocan nesto. Nós temos claro, defensa das persoas en situación de vulnerabilidade total, esa defensa ten que dar o Estado, non a poden dar os propietarios, e nós temos unha cuestión moi importante clara, que é, vamos a ver, e ademais eu o sábado volvo a ver outra xornada de vivenda, saben que a vivenda é agora mismo, creo que para todo o mundo, xa incluído en Ourense, que non diría, pois é o principal problema que ten a sociedade. A
hai uns anos, hai pouco tempo, pues era o paro e eran outras, agora é a vivenda a todas luces, e aquí en Ourense, pero aquí en Ourense temos unha oportunidade. Isto temos dito máis veces, aquí en Ourense hai máis de 100.000 vivendas na provincia vacías. Iso podese convertir nunha oportunidade, porque hoxe poñendo vivendas desas no mercado e atraendo xente que podía teletraballar, que podía, en definitiva, ou que se podía retirar aquí nun entorno vital e de prestacións sociais e de todo tipo moi boas, naturales, culturales. Iso temos que aproveitar. Ahora ben, se non actuamos, dende logo no ámbito xurídico, se non clarificamos realmente a situación dos inquilinos e a axuda que hai que dar àqueles que teñen vulnerabilidade, pero non o conciliamos ca necesaria seguridade xurídica que teñen que ter os propietarios, eu digo que temos, non o digo eu, sabémoslo, temos un gran problema, e se dá esa paradoxa, 100 e pico mil vivendas vacías, non hai vivendas para alugar, e sale unha vivenda e hai tiros por coller a vivenda. Iso é algo que está fallando. E a outra cuestión é que temos que ser máis áxiles. Eu, como saben, son letrado da Administración de Xusticia. Os desahucios sempre foron moi latosos, sempre foron moi complicados, non é algo de agora. Eu recordo na miña traxectoria como funcionario e logo como secretario letrado da Administración de Xusticia agora, pues que un lanzamento sempre era algo moi latoso, pero que agora convírtese moitas veces en algo, primeiro, non é deseable para nadie quere chegar no lanzamento, pero evidentemente tampouco é normal que alguén ocupe unha vivenda e que non haxa maneira de que o propietario, prácticamente tendo toda a razón, a poida recuperar. Por lo tanto, nos pedimos unhas políticas claras de vivenda, unhas políticas claras que den seguridade xurídica e que, polo tanto, máis vivendas se poñan no mercado, porque esa é a solución. Ademais, eso é unha parte da solución aquí en Ourense, sobre todo. E despois outra cuestión, facilidades na construcción de vivendas. Temos que a nivel de, sobre todo de España, onde estamos chegando aos 50 millóns de habitantes e hai unha escasez de suelo importante, temos que desbloquear moito suelo, obviamente suelo que non é susceptible de ninguna protección especial, porque non se poden construir vivendas en lugares que non estropean absolutamente nada, que non afectan a ningún ben que teña unha especial protección. Como non se van a poder construir vivendas para darlle solución á xente? É solución que os novos non se poidan emancipar, que non podían ter o seu proxecto de vida. E, desde logo, por a nosa parte, o máximo respeto para as persoas que están en situación de vulnerabilidade. Pero iso é unha cuestión de servicios sociales. Esa é unha cuestión, efectivamente, de atención ás persoas. Non é unha cuestión que deba recaer sobre os particulares. Que máis? Buenos días, presidente. Buenos días. No sé si podía ampliar un poquito más la visita esa de las 12 sobre las viviendas, si puede ampliar un poquito más. Y la segunda ya lo dejo, preguntar por los cambios de los autobuses, de ese cambio que ha hecho el gobierno de Jácome con respecto a la línea que iba hasta San Cibrao das Viñas. Digo, ¿cómo afecta eso a lo mejor, si puede afectar de alguna manera a la posible implantación del transporte metropolitano? Bueno, a visita das 12, os detalles concretos dámoslos despois dunha roda. Trátase da recuperación de unhas vivendas da DIF, que eran propiedade da DIF, que rehabilitou a Diputación con fondos europeos, conseguindo fondos europeos, e que se poñen a disposición de familias. Ahora mismo había 4, agora creo que repartimos outras 4, o dato teño concreto, pero son 8 as que se poñen a disposición en un lugar como Vilavella, na estación. Son esas vivendas que recuperamos, que preparamos para alugueiro e que se poñen a disposición das familias, non? Vale. De todos modos, os datos damos yo despois, datos concretos de inversión, porque a mí ainda me toca os datos concretos, entón irei mirando de cara ao viaxe seguinte. Quero dicir que sei o gordo, pero ahora inversións e demais temos a nota preparada, vale? Para que teñan a nota clara. Bueno, siguiente cuestión, tema da parada de autobús de Reboledo Cumial, de San Cibrao. Bueno, unha maneira de definirlo, pois un despropósito e un capricho. Despropósito, porque, bueno, primeiro, empezo por capricho. Capricho porque non hai razón. É unha parada que leva 30 anos funcionando perfectamente, sen ningún tipo de inseguridade, cunha cultura xa de usuarios moi clara, e por lo tanto que se cambia por a voluntad dunha persoa exclusivamente.
non porque haxa ninguna petición, ni hai nada, senón que se cambia por a voluntad dunha persona. Despropósito, porque empeoramos a situación que hai. A situación que hai é que vamos agora a facer, en lugar de, ustedes saben, de baixar hacia Reboredo, dar a volta nunha rotonda, e subir nunha parada, coller e deixar xente, e seguir como se viña facendo durante os últimos 30 anos. Agora vamos a facer un cambio, un giro nun cambio de rasante que enxendra peligrosidade, nos vamos a meter por unha estrada na que non hai nadie e vamos a dar a volta nun hotel no Ourense. Vais a dar a volta, vais a dar para atrás. Eso é un auténtico despropósito. Por lo tanto, non sabemos na que obedece, mas que eu entendo co capricho, é que isto vai na liña de axudar o transporte metropolitano. Bueno, isto vai na liña desa organización que nadie acaba de entender, que ten provocado moitísimas reaccións negativas por os fallos cometidos por esa reordenación das liñas de autobuses que tense producido en moitos sitios, últimamente na zona do Pino e en moitos outros lugares, e agora, donde non hai nada, ningún problema, creamos un problema. Entonces, obviamente, creo que esta non é a vía. Nos creemos que non se está favorecendo, desde logo, a implantación do transporte metropolitano. Nos lle reenviamos xa ese proxecto piloto do que sempre leva a Diputación todo o traballo, é dicir, a Diputación leva o traballo de facer as liñas, agora poñer as paradas, tal cos concellos, e esa documentación toda faina sempre a Diputación, e a reenviamos a eles para que nos contestaran. Non nos contestaron, e o que nos encontramos é con este capricho / despropósito. Buenos días, presidente. ¿Cuánto tiempo lleva sin tener comunicación con el alcalde de Ourense? Si se han visto, pues se han reunido los dos con sus jefes de prensa, con su gente, para hablar de temas de la Diputación, bueno, y temas que afectan como a la ciudad de Ourense. Digo el tiempo que llevan sin hablar directamente los dos. Eu falo con ele moitas veces. Sí, eu non teño ningún problema, temos unha comunicación fluida. Outra cousa é que non cheguemos a acordos. Pero comunicación fluida, sí. Ainda estamos estes días falando do tema da Plaza de Abastos. O sea, a comunicación é que ocorre, non fai falta facer unha reunión formal, cando os temas se conocen, e hai documentos por o medio. O que hai que ter é esa comunicación fluida. Entón, estamos en comunicación fluida por o tema da Plaza de Abastos, estamos en comunicación fluida por o tema do transporte metropolitano, tuvemos comunicación, tuvemos reacción no tema dos orzamentos. Outra cousa que quedou claro de que a maneira de presentalos e a non contestación foi clara, pero nós falamos, eu por suposto falo con el, ya me comunica e eu falo con el directamente, sin ningún problema. A comunicación directa non é un problema. Que habla, perdón, de la Plaza de Abastos, pues, ¿cómo está el tema de la Plaza de Abastos? Pois que se lle fixo, que continuamos insistindo na proposta que lle fixo Xunta de Diputación, a ver se acepta para terminala dunha vez. Continuamos nesa idea. Hai momentos no que parece cerca e eu aí prefiero que como sempre surgiu agora porque é un tema que está aí e que a xente non pense que está olvidado. Nós seguimos facendo propostas, a última fixemos estes últimos días na liña de que tiñamos dito de nós de pagar toda a reforma, de máis ou menos aceptar o plazo que nos propoñía, que era maio do 28, para que en todo caso se marcharan os placeiros de aí. E agora o que estamos é con cuestións que il debe resolver, non? Pero en todo caso a idea é sempre a ruptura é sempre a última razón. Buscamos sempre o acordo, vale? Outra cousa é que non sei, con algúns se chega máis fácil e con outros non. Desde logo o que mandamos desde a Diputación, que mandamos de Xunta de Diputación, por a nosa parte podémoslo cumplir perfectísimamente, tanto en diñeiro como xurídicamente, teño visto do secretario. Por lo tanto, nos estaríamos listos en que se aceptara a proposta, poderla firmar mañá mesmo, xurídicamente. En relación tamén ao alcalde, a situación actual do Concello, preguntar un pouco como, polo tema da moción e da cuestión de confianza, despois de que as últimas declaracións apuntan a que o Bloque Nacionalista se desvincula un pouco dese posible acordo. Bueno, estamos en donde anticipou o Partido Popular que estuvemos cando o PSOE pensou que había encontrado unha fórmula máxica, non acabamos de velo.
Entre outras cuestións, bueno, pues nos dan a razón nunha cuestión de que o Bloque nunca iba a permitir que o Partido Popular tuvera a presidencia, ainda que sea o partido máis votado. Nunca iba a permitir, xa non o permitiu cando no seu momento, cando puxo a liña vermella de que il apoyaba unha moción de censura con calquera do PSOE, pero sempre que o Partido Popular non fora parte dese goberno, sendo o grupo mayoritario da oposición. Para nós eso resulta intolerable absolutamente, pero bueno, neste caso xo dixo ben claro, non quere nada, e por non querer non quere nin darlle o apoio, di que non é o momento que pasou, e que non lle quere dar xa nin reunións nin o apoio entendo que o Partido Socialista, co cual eso de que viñeron os do Partido Socialista dicindo que traíamos votos do Bloque que nos teníamos que definir, pois creo que demostrouse que non, que nin habían falado co Bloque como reconoceron, que o Bloque agora dille que xa non é o momento, que non hai nada que negociar, e polo tanto creo que desde logo non sei para que fixeron esta negociación, para terminar probablemente permitindo con a aprobación inicial dos orzamentos, sin nada a cambio e sin opción ninguna. Pero bueno, eles sabrán, terán que dar as explicacións que teñan que dar eles. Nós temoslo claro. E do Bloque tamén temos claro que non nos vai apoiar nunca. E nós tamén temos claro que non llevamos a ceder ao Bloque os nosos votos a cambio de nada. Tamén o deixo claro, Pois se hai algún que non o entende todavía, pois deixo yo claro. Desde logo, o Partido Popular non terá alcaldía cos votos do Bloque, pero o Bloque tampouco vai ter alcaldía cos votos do Partido Popular. Mais? Nese senso, non hai opcións, non hai un chamamento, non ha habido ningún acercamento entre os grupos popular e socialista porque seguen tendo, creo que, os votos suficientes. Non temos os votos suficientes. Non temos votos suficientes para hai que sacalo con a maioría absoluta, non temos votos suficientes, pero que ademais eu sigo a nosa convocatoria, a convocatoria que nos fixo o PSOE foi por un correo electrónico, o sea, que eu creo que, en fin, se xulga por si mismo. Sí. Bos días, que tal, presidente? Que tal? Quería preguntarche polo pleno do Venres a moción que presentou o Bloque no que PP xa estuvo, porque xa estuvo o PP? Pero cal me dis agora? A dos incendios, a do pagamento dos incendios. Vamos a ver, sí, perfectamente. Sí, pero estuvo eso por o seguinte, vamos a ver, a narración que se fai o Bloque era unha foto que estaba superada. Entonces, obviamente, era unha foto que estaba superada porque sí, había unha descripción de feitos que non se correspondía ca realidade, onde toda a culpa, por exemplo, nos lle reprochamos que toda a culpa la bota sobre a Xunta de Galicia, cando a Xunta de Galicia ten a administración que máis inviste, que máis pronto actuou e tal, e non facía ninguna mención, por exemplo, o goberno, que a estas alturas non se sabe ni o que vai a dar o goberno central. Entón, eso por un lado, e por outro lado, porque os datos que les daban eran datos de marzo, e nestes mesmos momentos eses datos mudaron e cambiaron a mellor. Entonces, partindo de que nós non imos obstaculizar a aprobación dunha reclamación de que se pague porque non ten sentido ningún, non podemos votar a favor porque os datos que se manexen, porque primeiro non se poñía o foco tamén no goberno central, que ten desasistido completamente esta provincia, só se limita a unhas axudas que deu a Confederación para restablecemento hidrolóxico das zonas afectadas, non? Pero fora deso, nin en vivendas, nin en negocios, nin por suposto en outras cuestións ten actuado, nin os propios concellos ahora mismo, porque a min como presidente me solicitaron que na modificación a cofinanciación nunha eventual concesión de axudas algúns dos concellos afectados, porque o goberno central daballe ata o 50%. Entón, hai concellos que teñen uns daños importantes que solicitaron 400, 500 mil euros en viais municipais, en instalacións municipais, e eu, como presidente na modificación, lle comprometín efectivamente a cofinanciación, porque eles non tiñan esa posibilidad, pero estas alturas non están concedidas. Entón, nos votamos, nós astuvémonos por esas duas razóns, porque primeiro, creo que tamén hai que poñer o foco no goberno central, e segundo, porque ademais a foto que le sacaron non é a foto que hai hoxe actualmente, e por iso nos estuvemos, pero non estamos en contra, evidentemente. Que máis? Nada máis. Bueno, pues moitísimas gracias, vale? Gracias a vos. Un placer veros aquí todos os lunes e charlar amigablemente.